Pois a valoración deste ano da sección Andaina foi moi positiva. Incrementouse o número de pases, o número de alumnos da sección escolar e, bueno, a asistencia no pase oficial do sábado tamén foi moi numerosa, polo que estamos moi contentos. Sí, a acollida foi estupenda. Todos os días nos pases escolares os rapaces participaron moitísimo, tanto con preguntas como, bueno, valorando positivamente as proxeccións e nos pases oficiais, tanto o sábado pola noite como o domingo pola mañá no local da Andaina, pois tamén. Sí, é bastante complicado. De feito, están chegando moi pouquiños traballos dedicados á diversidade funcional e de momento estáse mirando que hai pouco traballo dedicado a esta temática. Temos a veces que, bueno, ainda buscar nós pola nosa conta algún traballo para complementar e para poder escollerlos de mellor calidade, claro. Sí, é o que pretendemos, que pouco a pouco, ao visibilizar esta temática no festival, pois a xente vayase animando máis a producir este tipo de traballos, non? Sempre dedicados á diversidade funcional. E vemos que, bueno, empezamos hai 5 anos sin recibir ninguna película e pouquiño a pouco, pois vamos, este ano xa descartamos algunha, que é bo, non? Para poder mellorar a calidade e a cantidad tamén deses traballos. Entón, vemos que sí, que se está facendo algo máis. Ao mellor tamén nós temos que buscar por outros sitios, porque, bueno, é complicado que cheguen todas as que se producen ao noso festival, pero, bueno, seguimos por bo camiño. A Asociación Andaina, bueno, traballa en Redondela en favor das persoas con necesidade especial. Traballamos sobre todo con nenos e con nenas pequenas, de pequeniños de todo ata a adolescencia, onde tenemos diferentes programas, tanto de terapéuticos como de atención psicolóxica, bueno, programas xuvenís, un pouco dando atención ás necesidades que esas familias teñen. Primeiro, pois, tratamos de dar acollida á familia en conxunto e despois, según as necesidades delas, pois aportar o que nos poidamos. Parte importante tamén é a visibilización da diversidade funcional con estes traballos como o Redondela en curto ou con outros que ben poden ser charlas, xornadas que temos para o final de ano, bueno, diferentes traballos nos que sempre é bo visibilizar a diversidade funcional e, sobre todo, normalizala dentro da sociedade.